Santiago Llobo presentará en Ribeira o seu libro Contra el mar y el viento, dedicado a navegación a vela e as protestas de mar. O esteirán Santiago Llobo Taboada presentará o Bindeiro Sobes día 24 no Centro Cultural Los Tres Rivas o seu último libro, Contra el mar y el viento, publicado por Andavir Editora. No acto programado para a seto, o autor de libros como Mar de Outes ou Memoria Salgada dun Pobo achegarase nesta ocasión ao mundo da navegación a vela nas nosas rías a partir da recompilación de protestas de mar, documentos nos que os capitáns das embarcacións de Cabotase declaraban o sucedido no caso dun incidente marítimo, abarcando o período comprendido entre mediados do século XVIII e finais do século XIX. Ademais do autor intervirán na presentación a Conselleira do Mar Rosa Quintana, O alcalde Manuel Ruiz e a directora de Andavira Editora, Lucila Ventoso.